Moitísimas grazas. Este tema era o dereito de ser. E, bueno, vou a tocar os dous últimos temas deste concerto, que son o tema de Nora, que é un tema, bueno, que ten tamén unha historia curiosa, que está dedicado á filla dun escritor, de Alejandro Castroguer, unha nena malagueña, e, bueno, que nos conocimos a través das redes, e unha vez Alejandro, pois, eu lín un libro del fantástico que vos recomendo, que se chama Glenn, sobre a vida de Glenn Gould, o grandísimo pianista canadiense, e entón a través deso contactamos e nos fixemos vos amigos, e entón Alejandro me propuxo unha vez que nos fixéramos que nos dedicáramos a alguna peza, a alguna obra. Ele me dedicaba a algún escrito e eu a música, pero non a nós, senón aos nosos fillos, e Nora é a filla de Alejandro. Entón este será o tema de Nora e depois me despedirei con a arte de voar, que, bueno, que penso que voar sempre foi un soño para todos nós, sobre todo cando éramos nenos, que polo menos eu e creo que algún amigo máis pensamos que algún día poderíamos chegar a voar por nós mesmos, ¿no? Batendo as nosas asas. Grazas por vir, grazas por esta mañá fantástica, espero que pasades un bo rato. Grazas ao Concello de Pontevedra por convidarme a este fantástico ciclo e un placer.
Gracias.